A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informou na súa última actualización que o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 745, deles 195 son da área da Coruña, 56 da de Lugo, 184 da de Ourense, 69 da de Pontevedra, 101 da de Vigo, 66 da de Santiago e 74 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos nove están en unidades de cuidados intensivos, 30 en unidades de hospitalización e 706 nos seus domicilios.